É o río Madalena, en Vilalba. A beira das súas augas transcorre un dos paseos máis transitados e tranquilos da vila, o Paseo dos Soños, un lugar onde a natureza e a arte camiñan da man. Aquí únense a beleza típica dunha paisaxe de ribeira, cun roteiro literario dedicado a escritores e artistas ilustres da zona. Teñen monumento Manuel María, Paco Martín, Agustín Fernández Paz, Darío Xoán Cabana, Xavier Puente do Campo, Xosé Manuel Carballo ou Margarita Ledo Andión, entre outros, e cada ano incorpórase unha nova escultura ao roteiro. A medio camiño da ruta, a praia fluvial da área recreativa da Madalena, un espazo que dispón de fonte, merendeiro e outros servizos onde poder facer unha parada. Pontes de madeira e pequenas presas e muiños atópanse ao longo de todo o camiño ata o seu final na Ponte dos Freires. Un bonito e ilustrativo lugar, bautizado pola Irmandade Manuel María e Xermolos, e que invita a iso, a soñar.